Oviedo partiron con mochilas e ilusión, el cun bastón e sorrido, ela con lume no corazón. Dicían que era por fe, por promesa ou saúde, mais o camiño gardaba unha aventura de actitude. Ai, María José, que xeito de camiñar, e Manuel, que non se queda atrás. En cada parada falábanse baixiño, e cando chegaba a noite montábanse o festiño. Cada etapa un pecado, cada albergue un edredón revolto. Din que rezaban, mais ninguén viu que as candeas ardían, e non foi en Roncesvalles, non. Ela daballe masaxe onde doía o amor, el ofrecíalle pomada con moito calor. Entre cena e viño en cada lugar, esquecía no mapa e o bastón de andar. Ai, María José, que mirada tan viva, e Manuel, que atopou a súa metade divina. Non cargaban culpa, só devoción pola arte sagrada da tentación. Ai, María José, que mirada tan viva, e Manuel, que atopou a súa metade divina. Non cargaban culpa, só devoción pola arte sagrada da tentación. E así chegaron a Compostela, con pasos lentos, sí, mais coa alma acendida, e felices polo que he vivido. O camiño é milagre, suor e tamén paixón. Eles selarono con moita emoción. Todo isto pasou no camiño da ilusión, e con Tacho José Bernardino nunha canción.